E iso, estamos aquí na fosa, bueno, entón o canal descarga pola parte de lá. O que pasa é que lle queda a pendiente negativa, o sea, quero dicir, o fondo que está cara lá, vale? Entonces queda aí toda a área ali acumulada, é moi difícil poderle sacar a área. Entón, báteno, pero non, a área non se moviliza, xa se ve que lle fai o burato, non como me decían en Silleda. Ademais, ese é o pozo principal, pero daqui da izquierda esa é unha ampliación que fixeron, vale? E tamén iso non lle corre ben a área. Entón, iso, bueno, non xe dixemos que tiñen que botar 1 kilo dos dous promotores ao día, 1 kilo un día, 1 kilo do outro o día seguinte, vale? É así. El dixo que iba a botar a semana, pois botaría el 7 kilos nun día e xa está, para iso, para que non... porque lle dera menos traballo. O que imos facer agora é mirar os parámetros, a ver como están, para facer un seguimento. Vale, aquí na beira de todo, que é onde está máis líquido. E así que o promotor pois ten que ir correndo mellor, e ten que ir mellorando xa aquí na beira. Porque de outra maneira eles teñen que vir ca telescópica, e teñen que cargalo. Non sei onde me dixeron, creo que o dixeran sallle húmedo, dixeron fora, despois ainda lle poñen a cargan a empresa de servicios, despois de deixalo fora, que escorra un pouco, bueno, iso. Vamos traer o seguinte mes, dalle para 2 meses. A última vez que estivemos aquí do outro lado. Estivemos xa deste de aquí, pero fomos para ali e fixemos ali as medidas. Veise que está máis cheo. O sea, que me dixera que o iba a sacar, pero non sacou. Bueno, pero iso, que se ve como que hai menos pendiente, máis ao mismo nivel. Vale, antes, visto do outro lado, aquí había unha pendiente moi pronunciada cara abaixo, porque a área lle quedaba toda aquí, vale, que era o problema que queríamos evitar. Quedaba todo aquí, e sácano por alá, non? É para que sala mellor, bueno, pois eso. Entonces, ainda hai pendiente, eu penso que ainda se ve algunha pendiente, non está completamente horizontal, pero bueno, e aquí, sí, eso, pois bueno, vais enchendo homogéneamente, que depois que aí ten algún burato, sí, aí ten algún burato. Vale, bueno, o que vamos a facer é vamos medir aquí e comparamos co da lá, vale, comparamos co que medimos alá. Vale, bueno, pois é así, non hai... Estalle botando, perdón, 1 kilo a día nese canal. Vale, algo menos de 1 kilo a día nese canal, para que así corra mellor a área e cando saquen sala mellor daqui, porque senón iso, ten un problema moi gordo sacar esta área que lle queda aquí acumulada. Empezan a chupar dali e a área non lle corre, vale? A idea é que lle corra a área. Vale,